ver, eu penso que... Non, aquí non, ves, aquí sí. Aquí dache a luz, non? Sí, pero ten que meter a cabeza ala adiante. A idea que eu penso que se me dares isto a min vai a quedar caladiña porque vai a dicir, aí teño moi parecido, pero non vai dicir. Pero despois, este, ben empaquetadiño, non vai a reconocer. Vai a quedar a dúda de que ten un moi parecido. Vai dizer, non vai a gasgrases por non facer sentir mal. Por non facer sentir mal. Que bonita, que bonita. Este tamén se parece, ao mellor tamén así. E a clave está en que lle hai que dar a tetera de última. Isto cando abra... Que bien. Vai dizer, que bonito, miña filla. Só teño un. En canto ves a segunda se lle vai a parecer que tal, a terceira se lle vai a parecer... Pero en canto ves isto de así... Bo, e de cajar, ó. Esa vai ser a súa palabra. Bo, e de cajar, ó, isto collestelo na miña casa. Eu ainda penso que o Juan non se dá de conta de ningún. Sí, home, sí. Listo. ¡Que malo eres! Que es peor que a mí. Pero ti foste roubar. Por que me mandaste ti? Non sabedes? O nerviosa. Ela foi correndo. O nerviosa que me puxen por roubarlle cousas a miña nai sin que se dara de conta. O sea, púxeme nerviosísima. Cando estaba así. Viña así, agachando. E dixo, é donde meto estes pañuelos? Iba con esta roupa, vou eu, fixen así, ras, a metimos aquí. Pero claro, facíame así a barriga. E vou eu, veña, a puñer a barriga. Bueno, voume, mamá. Voume que teño que ir para preparar a cena. Ca barriga che de pans. Sí, ca barriga che de... Bueno, xa vos contarei que tal. Se vos interesa, esta vai ser unha trilogía, tercer capítulo, la desenvolución, como se di, non? El desenvolvimiento. Sí. O desenrolo, como se di en castellano? El desarrollo. Coño, cando é unha película, joder, que máis interesante. El desenlace.